neste intre non está permitido falar. En pé para recibir aos xogadores. Podedes comezar. Nunca é boa idea abrir cos cabalos. Non te confíes. Vaya, o cabalo. Iso non é nada habitual. Rogas ao público e aos xogadores que garden silencio. O equipo, o espertar da empatía. Non me afago. Este sistema é extremadamente cruel. O que sería extremadamente cruel lidernos gobernados por candidatos carentes de empatía, non che parece? A criba non é o problema. Enténdoa. Hai decenas de miles de figurantes. Entendo. Entón, o que non che parece xusto é que os candidatos estean postos nas mans de terceiros. Bastante xusto me parece xa que os candidatos estén ordenados en función dos seus fallos. Os peóns, na primeira línea de lume. Os monarcas, na retagarda. Un monarca, indultado pola intelixencia dun compañeiro, sufrirá unha importante transformación para ben. Sí, o artigo número 3. Pois iso, non podemos velos como persoas ou estamos acabados. Son pezas, é un sistema. Jaque mate.
Ola, o meu nome é 62/3. Ola, chámome 67/32. 32. Sí, 32 reboots.